O que Pontares en Común trae hoxe aquí é dar solución a unha necesidade que ven detectando desde fai anos e que ven demandando a cidadanía, especialmente aquela máis moza, que é dotar a nosa vila dun programa de actividades nocturnas máis alá do clásico de bar e de rúa. Existen numerosos estudos, existe numerosa bibliografía que demostra que o lecer nocturno saudable beneficia ás persoas, ten beneficios no seu desenvolvemento social e emocional, favorece o seu estrés e a relaxación, é unha alternativa ás actividades de risco, fomenta o desenvolvemento de habilidades e de talentos, promociona a responsabilidade, fortalece a comunidade, etc. Desgraciadamente, neste pobo, se deron moi poucos pasos adiante durante décadas para favorecer un ocio alternativo. Existen diferentes proxectos noutras vilas e, sobre todo, noutras cidades que camiñan sobre esta liña, como, por exemplo, pode ser Noites Abertas na cidade de Pontevedra, Nits Insomnia en Cornellá, Noites Alternas en Santiago de Compostela, Salamanca Tope en Salamanca, Notámbulos en Las Palmas de Gran Canaria, tamén de Noche Palencia. Bueno, basicamente existen numerosos proxectos que nos marcan o camiño para que a nosa mocidade poida gozar de un ocio alternativo, dun ocio que empodere e dun ocio que favoreza a democracia cultural, que para iso está Pontares en Común no pleno municipal, para propoñer as cousas que levamos no noso programa e que consideramos que poden ser beneficiosas.